A polémica estaba servida en pollo polo anuncio do Sergas de que o consultorio de Raxó ia pechar durante 15 días nas primeiras semanas de xullo por falta de persoal. O rexeitamento desta medida co Concello á cabeza levou xe a Sanidade a emitir un novo comunicado no que apuntaba que o ambulatorio non vai pechar. Iso sí, tampouco vai ter médicos. O que mantén será o servizo de enfermería e o persoal de servizos xerais, unha medida que o Concello considera insuficiente. Que se va a manter aberto, pero sin médico, é dicir, aberto solo coa enfermera e un PSEX, desto que é o personal administrativo. Nos eso non nos vale e se va a seguir mantendo a mesma reclamación, é dicir, que se manteña aberto pero con médico. O Concello convocou pro vindeiro martes a mesa da Sanidade de Poio para abordar a situación de Raxó, así como a falta de persoal nos outros dous ambulatorios. O alcalde non entende como en pleno verán, co incremento de poboación, o Sergas toma medidas como anunciada onte. Creo que non se poden tomar medidas como esta en pleno verano, onde curiosamente Raxó é un lugar que a población duplícase no verano, incluso diría que máis, e, por tanto, non ten sentido de que no verano se retiren os médicos. É unha población que crece polo menos o doble con respecto ao que é habitual durante o ano, non? Ademais de enviar un escrito de resposta aos Sergas reclamando a presenza de facultativos en Raxó, o alcalde avanza que non se descarta a convocatoria dunha movilización exixindo unha sanidade pública de calidade no municipio.